A Xunta investirá máis de 180.000 euros nas obras de reparación e mellora da estación de autobuses de Noia. A Consellería de Infraestructuras e Vivenda, a través da Dirección Xeral de Mobilidade publica hoxe no Diario Oficial de Galicia, a licitación das obras de reparación e mellora da estación de autobuses de Noia, cun investimento de máis de 180.000 euros. Este proxecto, cun prazo de execución de seis meses, está enmarcado nun contrato que inclui actuacións noutras dúas estacións, concretamente en San Senso e Cambados, cun orzamento que supera os 276.000 euros. As empresas interesadas na execución destas obras poderán presentar as súas ofertas ata o vindeiro 30 de maio. As obras teñen como finalidade a mellora das cobertas, o acondicionamento de fachadas e as reparacións de distintos elementos que afetan tanto o edificio como o resto da estación o proxecto contempla actuacións de mellora na cuberta da dársena, na que se realizará a retirada completa das baixantes danadas e da chapa metálica para a posterior instalación de correas metálicas novas, da cuberta íntegra con chapa de aceiro e de todo o canalón e baixantes. Na cuberta do edificio executarán accións para fixar os remates parcialmente soltos. Os traballos tamén se van a centrar no pintado das paredes da cafetería, actualmente con signos de humidade, así como a parte inferior dos piares da cuberta da dársena. Tamén se aplicará un tratamento de eliminación de pintadas nas zonas do muro e da fachada. Van se reparar as fisuras e fochancas no patio de manobras coa repavimentación de zonas afectadas. Ademais, colocaránse novos bordos naqueles puntos nos que as diferenzas de altura entre dársenas e andéns fan que o bordo actual non alcance a baldosa e reporánse as baldosas rotas. O goberno galego, mediante este tipo de actuacións, continúa a traballar na conservación e mantemento das estacións de autobuses da comunidade, co fin de ofrecer unhas instalacións cómodas e eficientes aos usuarios.